Hoxe estamos para presentar a segunda edición no Concello de Outes do Festival Habanea de Danza e Movemento. Este ano contaremos con este festival que se fai en apenas 5 concellos de todo o territorio galego o vindeiro xoves 18 de xullo. Ímolo facer, ademais, nun espazo dunha beleza singular que ten o noso concello, como é a contorna da Praia de Broña e o espazo museístico da Carpintería de Ribeira. Estes dous espazos vanse mesturar nunha serie de actividades abertas a toda a veciñanza e visitantes para descubrir o movemento e ao mesmo tempo, a través dese movemento, tamén disfrutar da nosa contorna espectacular, non? Por un lado, temos unha parte na que se involucra directamente a veciñanza e visitantes, é dicir, aos espectadores que se convirten nun suxeito activo do espectáculo a través dos obradoiros de danza en familia e a danza como lugar de recreo a partir das 6 horas na contorna da Praia de Broña, e por outro lado poderemos simplemente sentarnos, descansar un pouco e desfrutar dos espectáculos que nos traen os artistas profesionais no estaleiro de Ciprián, no espazo museístico, como decía, a partir das 8:30 e que rematará cun DJ set de Moncup e unha pista de baile neste espazo, non? Importante resaltar que en caso de choiva os obradoiros se farían na Casa da Cultura na Serra e en último caso as actuacións que terían lugar ás 8:30 faríanse no Pabillón de Ró, pero vamos a esperar que nos vai acompañar o tempo porque, dende logo, eu penso que paga a pena facelo ao aire libre, como dicía, nestes espazos fermosos, non? Para nós é un orgullo continuar, ser por segundo ano consecutivo o espacio de referencia na zona para o Festival Habanea, acoller proxectos que axudan a visibilizar unha arte tan fermosa e tan importante como a expresión do movemento, como a expresión da danza, que nos axuda a sermos máis libres, incluso de maneiras insospeitadas. Eu animo a todo o mundo que nunca ten ese atrevemento ou que nunca dá o paso a participar dos obradoiros e descubrir unha maneira nova de expresarse, porque, dende logo, é moi liberador como persoa, non? Poder descubrir unha maneira nova de expresarse. E, sin máis, voulle dar a palabra a Marta para que faga a exposición máis por miúdo do que é o Habanea. Bueno, pois moitas gracias. Habanea é o Festival de Danza e Movemento de Galiza, é un festival autonómico, estamos moi contentas de estar un ano máis aquí en Outes, son 5 os concellos, como dicía Anxo, estaremos o día 17 en Foz, 18 aquí en Outes, 19 en Ames, 20 en Marín e 21 en Allariz, espallándonos por toda a provincia autonómica. Quería falar un pouco das actuacións, en concreto porque imos contar coa compañía Ixa Danza, que fará un dueto de danza titulado Ollos cara adentro. A compañía é dun bailarín vigués que tamén ten a sede da súa compañía no País Vasco. É unha ocasión única para ver este traballo que ten moitos premios. Tamén teremos a compañía Melania Olcina, que forma parte da Red a Cielo Abierto, que Melania Olcina é Premio Nacional de Danza 2023. Entón é unha ocasión única, é unha artista maravillosa, de vela bailar en directo, fai un traballo cun músico. Importante saber que temos a Premio Nacional de Danza aquí. E despois temos a peza Drauma, que é gañadora do certame Solo dos en Danza de Costa Rica. Esta é unha peza internacional. Temos unha peza galega, unha peza nacional e unha peza internacional. Como dicíamos, nos sentamos, contemplamos, pero de algún xeito vamos a estar envoltos en todo o que vai a acontecer. O carácter do Festival Habanea é festivo, entón sempre hai ese convite á participación cidadana. Entón, creemos que ides rematar bailando con nós, porque así vai a ser o convite, sen que se obligue. Comentar que o festival faise co apoio da Xunta de Galicia, da GADIC, de todos os concellos colaboradores, que colaborades non só a nivel económico, sino tamén loxístico, e demais, e despois co apoio de Solo dos en Danza, a Cielo Abierto, o Ministerio de Cultura, a Casa Bella e tamén as asociacións culturais de Bugallido. Eu creo que
máis nada, despois de dicir que temos a Premio Nacional de Danza aquí. Pois, efectivamente, bueno, simplemente por insistir, eu animo de verdade a todo o mundo que se achegue, que faga un esforzo, que veña, que aproveite, incluso que se quede a tarde na praia, que seguramente nos acompañe o tempo, que se quede a tarde na praia, que veña aos obradoiros a danzar, a moverse, a disfrutar. Pódese vir en familia, son actividades que están pensadas tamén para a conciliación familiar, polo menos no horario de tarde, e despois nas actuacións, efectivamente, como dicía Marta, é unha ocasión única, pasa unha vez ao ano e esperemos que durante moito tempo, pero que hai que aproveitar e animamos a toda a veciñanza a que se achegue e veña a disfrutar e a celebrar o movemento. E dicir que para os obradoiros están as inscripcións abertas, porque se fan previa inscripción, e o xeito de facelo é chamando ao número de teléfono da Casa da Cultura, que é o 981 85 09 50. Entón, bueno, pois aí para facer as inscripcións para formar parte desta experiencia única.